Saúde a redutada emoción, 4 e 7 minutos. Principia nesta segunda feira, neste luns, este tempo dedicado a expansión planetaria da música galega. Un tempo que vou ter que nomear en súa idade porque ainda non apareceu por esta disca tasca a Concha de la Fuente. Espero que apareza asiña un tempo, insisto, que denominamos Pollo Folgos Aberto por Reforma. Nada, Rosa, tenteiro, pero non funquen. Esperemos que siña chegue a soberancia ourensá de Concha de la Fuente. Afortunadamente está con nós a flor da maía, Rosa Rodríguez, cargada de forza vital despois da Pascua e da Pascuilla de Padrón. Aquí estamos, quen lle fala Suso Souto e 15.000 caiteiros máis dispostos a armar festa, insisto, en Aberto por Reforma. Historia, facémola nos día a día, facémola nos, e hoxe se cumpre co seu compromiso. Concha de la Fuente vai facer historia. Xa saben que está, comprometeuse a organizar un conxunto, xa o montou, chamado A Banda en Reformas ou A Banda Reformeira. Se todo vai ben, xa tiñemos unha base sonora e hoxe descubriremos a letra desa primeira repichoca baixo o proxecto ou cara a consecución dese premio que se convoca chamado Milla Rock dende o Concello de Ames, e que o prazo é pequeno, remata o día 28, pero Concha de la Fuente está a demostrar a capacidade e a velocidade con que se pode armar un conxunto musical. En fin, o día vai ser intenso, imos comezar a modiño, pero seguimos, insistimos, tentando comunicar toda a diversidade da música galega contemporánea e profetizando o que será o verán brutal da música galega. Antes de comezar a darlle folgos ás trompetas e os timbais, leo un correo que chegou a abertoporreformas@crtvg.es, abertoporreformas@crtvg.es, o de por reformas, porque hai que escribirlo con dous R's a unir as dúas palabras. É un correo de Sil. Di: estou encantada co panorama da música galega que presentades. Moi ben, Sil. Estou coñecendo novos grupos que me sorprenden gratamente. Moi ben, Sil. Tamén quero pedir máis información sobre a canción que tedes de cabeceira do programa. Como podo conseguila? Na rede non atopei dato. Grazas e un saúdo. Sil. Pois ben, a repechoca que soa no comezo é da Matraca Perversa. Busca por Matraca Perversa pertence á súa primeira maqueta, ou seu primeiro CD, que só contiña 6 cancións. A peza chamase A Nosa Historia, escrita en reintegrado, isto é, con 2 S en nosa e con til no O de historia. Eu penso que sigues a vía, poderás conseguila, e senón, sigue mandándonos correos a abertoporreformas@crtvg.es, que seguiremos tentando darche información sobre esta melodía que para nós tamén é Aveiro e compañía. En fin, Concha de la Fuente non aparece, será quen de cumplir a súa promesa. Afortunadamente está acá tamén Rosa Rodríguez, e ben van a fanfarria balcánica, o son da chouteira, o son da cabra dos festicultores, anunciando ese verán brutal, anunciando o poder da festa. Bom dia, senhoras, senhores.
la traia. Eso, a cabra macabra, a cabra transgénica clonada, nacida da célula caprina, e do esperma dun científico cabrón. Cabra macabra dos festicultores dispostos a darlle revirinchos ao mundo todo. Ve, ve, ve a cabra macabra. As cousas acontecen, señora, neste país da fin do mundo en pleno terceiro milenio. Cando pensábamos que sabíamos xa toda a música galega, chegaron eles, o vento balcánico, o país das trompetas, o país dos trombós, o país dos saxofóns, os satélites. Xa saben, había un mito clásico que dicía que Orfeo tiña en Oriente cantar cada día para que puidese sair o sol. O que non contaban os clásicos era que neste fin do mundo, todos os veráns, as grandes orquestras teñen que tocar cada noite, en cada festa, en cada verbena, para que convencer, para que o sol se deite e comece esa maravilla, o espectáculo, o gastar de pista, a maravilla da repichoca, a maravilla da festa. E aí están estes rapaces, os festicultores, un conxunto que nunca verán, insisto, en riba do escenario, porque eles son do campo da festa. Levan todo o seu poder sonoro, que é moito, como están a comprobar, nun carriño, as súas gorxas, o seu metal e o seu corazón tan bonito que mete medo. Verán intenso, verán pluriforme, ano significado na música galega o 2006, onde a fin consolidouse porque xa agromara unha verdadeira estética de danza galega contemporánea. Quedáramos embelesados co seu primeiro traballo Alento e quedamos coa boquiña aberta porque a nova galega de danza botounos o seu engado. Música tan fermosa, nova galega de danza e engado, deixándonos, como non, coa boquiña aberta e enchéndonos o ollo coa maravilla da danza galega contemporánea. Xa sabes, Carnocho, xa sabes, señora, o milagre da diversidade existe. E cando este país se lle dé unha oportunidade no remate da ditadura de desenvolver a súa cultura, surdiu un auténtico Berxiel. Un auténtico Berxiel en literatura, e para esta xeración que representan, hai que decir os nomes máis clásicos: Caneiro, Manolo Rivas, Uso de Toro. E a que ven esa narrativa con a grande de muller, con Teresa Moure, con Rosa Neiros, por exemplo, sendo coa boquiña aberta e compartindo cousas bonitas con todos os povos do mundo. O mesmo aconteceu na música tradicional. Esos rapaces absolutamente virtuosos na música universal e absolutamente virtuosos na música en xebre. Esa xente, léase Susana Seivane, Mercedes Peón, Carlos Núñez, Samuel Budiño, Xuso Bamón de Manteiga, que andan polo mundo adiante repartendo, insisto, o poder da nosa cultura.
Somos un pombo nómade. Antes nuestros pais andaban por el mundo levando a fuerza o trabajo. Ahora levamos, insisto, a variedade, a maravilla, a concreción da nosa arte. Pero ainda quedaba unha faceta inédita: a danza. Tiñamos grupos de baile en xebre absolutamente prodixiosos. Había grandes balés, o balé de Rei de Viana, con coreografías feitas nos anos 50. Estábamos no terceiro milenio. Hacía falta crear unha danza deste tempo que explicase a nosa sensibilidade tamén neste tempo a outras culturas. E a fin chegou. Primeiro foi alento, agora é engado, deixándonos coa boquiña aberta, todo o poder da nova galega de danza. Radio que baila, aberto por reformas, porque estamos sentindo a caricia o engado desta nova proposta. Tranquila, señora, habemos informala puntualmente de todas as súas fazañas e de todos os seus feitizos. Estamos en Aberto por Reformas, estamos sentindo o comezo da semana, segunda feira, o luns. Estamos agardando pola presencia de Concha de la Fuente, que se comprometeu a debutar co seu conxunto, polo menos adiantarnos algo do que será ese conxunto, esa banda reformeira ou banda en reformas. Estamos comezando a modiño, peneirando, saboreando as cousas bonitas, porque para que haxa un verán brutal da música galega, fai falta primeiro que se abra o ceo e que chova en condicións. Este é o tempo da primavera, tempo revolto que anuncia esperanza e calor, pero que ten que levar pingas fecundas de auga fresca. Este disco é pura auga fresca. Un contautor, un rapaz do pau das palabras, do pau do palabrón, un profesional da música, Manuele, vocalista magnífico de orquestras, en concreto de orquestra Limón, que é quen de expresar e que precisa expresar a súa sensibilidade nun disco, nunha obra propia. Pelai vai dese disco de Manuela a peza que lle dá nome: Chove. Volta a tristeza de florecer no meu jardín, volta a nostalgia de ti. A lluvia siempre hace salsa, reina en ti, desperta o sentimiento. O disco de Manuele, un rapaz de Cuntis, un grande músico que demostra o seu talento e a súa vocación, a máse do seu traballo diario, que fai dun xeito espléndido, por certo, co Orquestra Limón. Con este disco, onde a maior parte dos textos e as músicas son seus, Ángel Núñez Sobrino di no texto que acompaña o disco que a súa voz lembra unha mistura de María Doceo, de Mancio Prada, de Seca Afonso, de Argan Funken. Pois que lle quere, pa min
Ángel, subliño ou subscribo parte das túas palabras, tamén ten un toque e unha cercanía ao propio Branduardi. Un encontro entre Galiza e Italia, unha peza fermosísima, abeiro de todo un disco, onde tamén cómpre destacar, entre todo o virtuosismo dos instrumentistas, a arpa, que son auténticas pingas, lanzas de augas cargadas de fermosura, de Nerea García, Manuele e Chovi. Isto é outra cousa, ben molladiños polas pingas de Manuele. Isto, o primeiro corte de un disco ben interesante, e desa arpa de Nerea García. Seguimos avanzando no comezo da semana, nesta segunda feira, neste luns, mollándonos tamén, asolagándonos na diversidade, na selva diversa da música galega contemporánea. E por certo, Carnoche, se tes algún recado, Carnochiña, podes enviarnos un correo. Concertos, actividades, propostas, críticas, por favor, que sexan intensas, a abertoporreformas@crtvg.es. E sobre todo, se tens unha maqueta ou disco ou calquer forma de rexistro sonoro, envíanolo a Radio Galega, Aberto por Reformas, Radio Galega, San Marcos, Santiago. Queremos seguir chuchando tanta vida e tanta maravilla. Onte foi o Día do Libro, pero non acabou a festa da lectura. Sempre decimos o mesmo, xa o dixo Luisa Villalta nun libro magnífico, O outro lado da música, a poesía. E a poesía, os versos que se moven, que teñen vida, que se cargan de palabras e de emocións, e de carne, de sensacións, seguen ser un argumento fundamental para a música galega contemporánea. Ali está ese talento sonoro dos cronopios de Lalín, que entre o seu laberíntico crear, que leva mesmo a ubicarnos en pasaxes de novela negra aínda irresoltos, que non irresolubles, prefiro que o asesino con sombreiro, que moitas veces acode aquí para ternos un misterio, mesmo foron quen de musicar con toda propiedade, con todo decoro e cargados de auténtica fascinación os versos libres de Chus Pato. Hai que ter moito talento como que acompaña os rapaces de Cronopios. Ven aí vai, mira. Roca.
perfección do teu regazo, docísimo espello, e o teu rostro que aventa primavera. É unha cama sementada de mamouras, toda ela de mamouras, e o espiral, a rosa. Os versos de Chus Pato e o talento dos cronopios de Lalín, reivindicando ese vencello profundo entre a música e a literatura. 4:29, boas tardes, Concha de la Fuente. Hola, moi boas tardes, perdón polo retraso, pero, bueno. Entendo que ese retraso está relacionado co teu compromiso público. Pois sí, ten que ver, pero bueno. Porque o día 28 remata o prazo do concurso Milla Rock que convoca o Concello de Ames. Ti dixeches que ias ser quen nunha semana de armar. A verdade que xa me estou arrepentindo, pero bueno, xa está feito. Pero fuches quen? Xa está feito. Imos, foi quen, pois alguén non está no tema. Gracias aos músicos, todo hai que dicilo, Chus Silva e Diego Pazos. Pero temos que dicir que para demostrarlle ao xente que comeza, así estes comentarios un pouco repugnantes de que o rock and roll está moi mal, que os concellos non dan poñen locas de ensaio, non sei que, a Concha dixo que ao fazer un conxunto en 2 días buscou músicos, Chus, Diego. O seu talento, foron quen de 2 días de armar unha repichoca, unha peza que estamos aquí, un corte homenaxe a ACDC, a CDC, rock and roll clásico, pesado, contundente, con virtuosismo, e hoxe comprometiste aquí a tua voz e a tua letra e a estar en riba deses acordes, e dentro de un breves instantes imos escoitar. Sí, vai ser primicia. Xa lle lo dixen, cabaleiros, señoras, carnochos e carnochiñas, comenzamos con certa tranquilidade e imos directamente cara ao volcán. Facemos unha pausa e logo seguimos avanzando. A golpe de distorsión imos aumentando o volume este luns, segunda feira, aquí en Aberto por Reformas. E de sobremesa que teñen? Temos 12 de leite, sí, creo que nos queda un pouco de 12 de leite. Ah, tamén, pois non sei, probarei o 12 de leite. É mellor poder elixir. Nova gama Ford Focus Coupé, sedán, berlina e Sport Break. Leva un Ford Focus Coupé 1.6, 100 cabalos con climatizador Bizona e radio CD por só 13.300 euros. Plan prever incluído. Red de Ford de Galicia. Vostede foi escollido como economista do mes por encontrar a fórmula do aforro familiar. Por favor, desvélenos o segredo. Pois comprando en Gadis, como vai ser? Así de fácil. Agora en Gadis xa levas 2 produtos a segunda unidade custa xa metade. Gadis, en confianza. Gadis, patrocinador Volto ao Mundo a Vela, Galicia 2006. Podémolo dicir máis alto, pero non máis claro. En Alcón Viaxes, se reservas agora as túas vacacións, pagas ata un 19% menos. E se o desexas, en 6 meses sen xuros. Como oes. Ademais, podes conseguir 90 euros de regalo. Infórmate. Alcón Viaxes, a forma máis intelixente de viaxar. Seleccionámolo na súa orixe. Tostámolo preservando todo o seu aroma. E ti disfrútalo. Café Candelas. O momento elixe a ti. Catro e 32 minutos. Anunciamos os ouvintes de Aberto por Reformas que en breves instantes imos proceder á estrea mundial da primeira peza, da primeira repichoca da banda en Reformas, da banda reformeira, coa voz e o talento da propia Concha de la Fuente. Dixen ben? Bueno. Pero agora que Bourén, unha auténtica referencia para vos, entendo, polo estilo. Sí. Son rapaces de Castoma. Creo máis, no, no.
chegándonos o verán brutal da música galega. Sí, eso sabemos, en breves instantes ese debut mundial da banda Reformas. Por cierto, ¿cómo se chama a canción? Bueno, máis tarde digo xo. Sen título. E tamén estamos avanzando e reivindicando os conxuntos que en un sitio decidido sabemos que van a ser protagonistas deste verán brutal. Entonces, por suposto, Castoma. Neste tempo, nestes meses ou nestas semanas, o que imos facer é meter o fuciño ata o mango destes discos. Porque este retrouso, xa os coñecemos ben, temos que investigar que hai máis no fondo destas obras que nos causaron todo tipo de sorpresas e de sensacións gratificantes. La Fuente, lembrame, como foi o primeiro impacto que sentiches ti cando supeches de Castoma? Pois lembrome que foi unha sensación moi bonita, porque son presentáchelos como cantantes obreiros aí que, pois eso, decidiron xuntarse e facer esas músicas tan bonitas, non? E ademais que é unha portada do disco, aparecen os Suaves. E é algo que, bueno, pues como Ourense, toque che no fondo. Exacto. Eu tenho que dicir que tenho unha sensación moi parecida. Sabía de Castomá porque se apareceran, e naquele momento tiña unha vocalista, unha voz feminina naquele disco de recopilación de grupos de ordes, e coordinado por Vocixa, sempre o talento de Vocixa, de Cénzar. E logo, cando principiamos esta aventura aberto por Reformas, fixemos a chamada, queremos maquetas, queríamos discos, e un dos primeiros discos que chegou a nosa discoteca foi ese de Castomá, e foi unha auténtica descoberta, xa non tanto tamén da súa sonoridade, como desa estética, que, como ti decías, obreira, ladrillos, tixolos, unha parede de ladrillos en recebar, e unha mensaxe clara de reivindicación, tamén de virtuosismo musical. Pois ben, ese son un piolliño nas viñas do Señor. Xa un retrouso compartido en aberto por Reformas, queremos saber máis e acudimos a outro corte dese disco. En concreto, unha homenaxe ao guerrilleiro Ponte, que por certo tamén recibiu a súa vez outra homenaxe ao venres pasado. Un guerrilleiro da banda de Ordes, onde son estes rapaces, e velaí vai esta peza titulada así, Guerrilleiros. En su puesto de combate, al frente de sus bravos guerrilleros, han muerto el gran Ponte, en compañía de dos entrañables y queridos camaradas. Cruel dictador, no te hinchado de dar, porque se torturas los que no pensan. Raya perdida, una causa por la que loitar, un amor que asegurada, un amor de por llegar, por las suas ideas, no se va a volver atrás, cose poco armamento, disponerse a loitar. A memoria dos máis bellos, aí nos poder pasar, imponendo o seu respeto, cabalgando polo lugar. Esta é unha historia que fala daqueles que perderon a guerra, que se significativo tras tantos anos de silencio, tras tanto ocultar a historia, sean os rapaces de Ordes, do entorno do guerrilleiro Ponte, coa súa distorsión, coas súas guitarras, co seu compromiso,
reivindicando, insisto, unha parte da nosa historia que quixeron ocultar. Pero din que rock and roll non é cultura. A bofé que vai dar moito de si este mestre de pesadelos. Cas tomar apócope de que queres tomar? De que queres tomar? Un licor café. Un licor café. Conchas está doente. Ten tensión. Insistimos, en breves instantes ese estrea mundial do que será a primeira peza da banda en reformas. Por certo, cando grabaste esta canción? Cando incorporaste esa voz? Bueno, hoxe, hoxe. Todo é quintiña de todo. E nos seguimos avanzando no misterio. Foi unha sorpresa tamén dos primeiros tempos de Aberto por Reformas. Esa aventura intensa de Heredeiros da Cruz, Toñito de Poi regresaba con un novo concepto a banda de Poi, dicíndonos que o río Miño non era fronteira, senón arteria que nos une aos de aquén e aos de alén. E viaxando directamente a Edade Media, a Alta Edade Media, un tempo no que naceu un sabio que trouxo ou que uniu a nova religión que chegaba de Oriente, o ritual da antiga religión da natureza, a xente que louvaba os montes, as fontes, as estrelas, a religión do santo Prisciliano. Goloso santo Prisciliano, tengo nono papa no século cuarto, eres el traidor do clero romano, por seibar o povo sacro. Esta peza xa coñecemos ben, ¿verdad? De Concha de la Fuente. Sí, sí. Moitas veces temos berrado iso de Prisciliano eu enterrado na catedral de Santiago. Prisciliano enterrado na catedral de Santiago. Pero temos fame de saber máis, de avanzar, de meter o fuciño ao estomanguismo nese disco chamado Mor, que é toda unha iniciación na sabiduría e nas cousas que nos unen ás xentes, aos roqueiros, ás roqueiras de aquén e de alén do Miño. É tanto o seu afán de unión que mesmo supera esa reivindicación histórica dunha selección galega de fútbol, senón que reclama unha selección galega portuguesa. A galego-portuguesa, esa sí que interesa. Esa proclama, absolutamente superando ou ascendendo do misterio místico de Prisciliano, a xilidade atlética do campo de fútbol, pero vai outro corte dese disco Mor da banda de Poi, que está nunha viaxe impenitente por toda a xeografía pangalaica da antiga Galla Equia, de aquén e de alén do río Miño, esta repichoca cargada de couces e de remates e de cornes e de golpes de balón que chaman o xogo. Vamos a jugar a nuestra liga y declarar
día. Hágale eco por tu quesa, esa sí que interesa. Selección nacional, la Galicia, Portugal. Jogadores de esta tierra, mercenarios, marionetas. Saicastes, la dirección, jefes de especulación. Que negocian con paixón, que escores de tu equipa. Eco gol. A galego portuguesa, esa sí que interesa. Esa mensaxe do xogo, outro corte dese disco iniciación que chama Humor, da banda de Poi. Superando, neste caso, por vía balompédica, esa fronteira inventada, mas desgraciadamente ben interiorizada, que nos separa a quen e alén do río Miño, que non é fronteira, que é arteria de vida. Hermosísima iniciación. Ay, pero xa sei, señora, que o seu degoiro, o seu afán, o seu anceio está no outro lado. En concreto, nesa presentación mundial do conxunto de Concha de la Fuente, da banda en reformas, da banda reformeira, con Chus Silva, como se chama o resto do conxunto? Chus Silva e Diego Pazos. E esa letra absolutamente inédita, e esa canción que soará en breves instantes. Atención, xa non hai máis prórrogas aquí en Aberto por Reformas. No Ribeiro hai mans que souberon unir a tradición e a modernidade para conservar unha parte da nosa cultura, garantindo o seu traballo en cada botella do noso Ribeiro. Ven a Ribadavia e disfruta da 43 Feira do Viño do Ribeiro, do 28 de abril ao 1 de maio. Esperámoste en Ribadavia. Presta moita atención. Moi pronto na Coruña, todo pro deporte nun gran centro. Cimans Sport Center. Na Grela, Isaac Peral 18, xunto á Rolda de Outeiro. Non perda a pista. Cimans Sport Center. Moi pronto, valo coñecer. Vas seguir pagando máis o ano próximo polo teu seguro de coche. Entra agora en www.norbrock.com e descubre por que Norbrock é a corretaxe de seguros líder en Galicia. Chama ou achégate a túa oficina máis próxima e deixa que nós busquemos o seguro que necesitas. Gaña en servizo, gaña en prezo. Asegura o teu coche co líder. Todas as mañás hai un día por diante con Elena Soto. Así soou o último programa. Y esta persona pues prendió fuego a la máquina, cerró a la gente, luego con la pata de cabra le golpeó al patrón y luego se tiró al agua. ¿Sabes qué le pasó a este hombre? Borracho no estaba ni drogado. ¿Tenía problemas con los compañeros, se sabe eso? Nada, no, nada. Yo hablé con el patrón y que todos extrañadísimos porque nunca había causado problemas, llevaba 5 meses en el barco. Nunca había tenido problemas de ningún tipo. E isto é unha pincelada do que nos imos a topar na próxima edición de Un Día por Diante. Escoitaremos como soa a fala cacereña e un filólogo explicaranos a orixe desta forma de falar que algúns consideran herdeira do galego. Un Día por Diante con Elena Soto, de luns a venres de 9:30 a 2 na Radio Galega. Catro e 46 minutos, seguimos en Aberto por Reformas. Principiamos moi mol, moi amodiño, moi dondos. Agora sentimos xa paixón que ferve no peito, que está a piques de estoupar en forma de volcán. Na man, na voz e no talento de Concha de la Fuente e a banda en reformas. Digo ben? Dis ben. E se ti, rapaz, entre 12 e 20 anos, ti, rapaza, entre 12 e 20 anos, queres tamén facer estoupar a túa creatividade, tes unha canle que chaman A Cultura Circula. Cultura Circula. Unha carpa que vai recorrer o noso país cargada de intensidade en variedade e cousas bonitas. Pero se queres ser protagonista, tens 3 camiños para principiar. Un que chaman Filminutos. Isto é películas dun minuto, que gravas ti no medio que ti queiras, filmes dun minuto.
que tens que enviar a un enderezo que comentaré despois, e que se gañan serán emitidos no programa da TVG Onda Curta. Ou tamén podes participar na foto reveladora. Aquí tens unha foto do teu entorno que te chama a atención, cos que che proen, que che enchen ollo. Esas fotografías tamén poden incluirse dentro dunha grande exposición desta aventura que chaman a Cultura Circula. Ou senón, música esgalla. Armas un conxunto, me envías 4 temas e probablemente, se a cousa vai ben, pois estes temas poden ser montados logo en formato vídeo para o Xabarín Clube da Televisión de Galicia e, por suposto, pois concertos da carpa. Pois ben, as tres iniciativas, os film minutos, a foto reveladora ou a música esgalla, pois tens que enviar a este enderezo: Dirección Xeral de Creación e Difusión Cultural. Dirección Xeral de Creación e Difusión Cultural, Consellería de Cultura e Deporte, Edificio Administrativo de San Caetano, sin número, 15.771, Santiago. Dirección Xeral de Creación e Difusión Cultural, Consellería de Cultura e Deporte, Edificio Administrativo San Caetano, sin número, 15.771, Santiago. 20 minutos, foto reveladora e música esgalla. Este é un camiño para canalizar tanta creatividade. O outro é o que seguiu Concha de la Fuente, ese festival, ese concurso que chaman Milla Rock. Non, si, Concha de la organizado Fuente. Polo Concello de Ames. Mm-hmm. Entón, bueno, pois pues, como foi o proceso? O proceso foi elaborado. Foi moi... Estás nervosa. Sí, estou un pouco nervosa. Que eso? Porque é moita responsabilidade. Estás... Eu advirto que pode que non guste, pero bueno, que fixemos aí con moito corazón, ¿eh? Estás presentando un concurso e se estás pitando un tema. Bueno, pues, no. Vais unha grabación extraordinaria, está, estou certo. Sí. Pois pues contanos, en Arnes organiza o Festival Milla Rock. Eso remata o día 28 de abril, para aqueles que queiran, pois pues eso, presentar unha grabación con dous temas, un ten que ser en galego e outro en lingua castelá. Bueno, mellor dito, polo menos un en galego. Bueno, exactamente, exacto, sí, correcto. E bueno, pois nada, presentalo antes do 28. E ti dixen que era unha cousa moi difícil. Dixen que eso foi no calquera. Claro. E dixen, bueno, pois eso, arma un conxunto e armáchelo. Pero claro, armeno gracias á colaboración, sobre todo de Chu Silva, que está por aí, pobre, que me aguantou aí. Talento intenso, nesa dimensión paralela que chaman as quimbambas, sí. Tamén moi relacionado con un conxunto que chaman Xoubas. Un conxunto emerxente, absolutamente recomendable. E logo tamén de Diego Pazos. Que tamén nos enteramos por... importante. Exactamente. Pois esa, que importante é xuntar dous amigos que tocan un instrumento. Claro, hai que abusar un pouco dos amigos, senón... Fixéronse unhas bases sonoras, buscaxe un nome, como se chama o conxunto? Banda en Reformas. Banda en Reformas. Ou Reformeira, como ti dís, ás veces. O seguinte paso era armar unha letra. Exactamente. Eso foi o máis complicado. Esta fin de semana metínme e de chego, mira o que sei. Metíxeste a rachar, que entácheste e non houve quen che parou, quen che pare. En fin, dasme permiso para lela. Sí, ó. Vou. Eu advirto que pode non gustar, pero... Isto é unha maravilla. Eu son Concha, Concha de la Fuente. Exuberancia miñota para moita xente, ollo para moita xente. De 4 a 5 non estou na casa, mergúllome sempre na forza da palabra. Son clienta das discotascas, do licor café e das estalotadas. Se escoito unha gaita, saio a darlle unhas bailas. No, que talento, hai matiz, hai metáfora. Pico miudiño, vouche pouco a pouco, pois a esas horas xa che ría o corpo. E xa vou calar, na lingua teño maniotas, pero non chorar. Mañá, a esta mesma hora, puntos suspensivos. En fin, esta dimensión, o talento, os versos, a creación de Concha de la Fuente, e chegou o grande momento. Chegou. Está a piques de soar por primeira vez. Insisto, cando foi gravada esta peza? Esta foi gravada hoxe, Hoxe está, o sea, está quentiña. Isto é creatividade, dinamismo, forza vital en estado puro. Señora Carnocho, 4:52 minutos. Velaí vai. En primicia planetaria, a primeira peza, non ten título, por certo. Non. Velaí vai. En primicia planetaria para o concurso Milla Rock, en primicia planetaria, a primeira peza de A Banda en Reforma. Eu son Concha, Concha de la Fuente. Tuberán
que a miñota para moita xente. De 4 a 5 non estou na casa. Mergullome sempre na forza da palabra. Son clienta das discotascas. Sigo en café y a cesta lotadas. Son clienta das discotascas. Vexo a gaita xa boto unha baila. Pico miúdo, voxe pouco a pouco. Pois a esas horas achirría o corpo. Pico miúdo, voxe pouco a pouco. Pois a esas horas achirría o corpo. Estou rodeada de amigos, evidentemente, de amigos e de amigas. Pode que non guste. Bueno, di algo, por favor. O meu silencio é expresión de asombro, ¿sí? De respeto, de intensidade, de conmoción, de maravilla. En fin, a sorpresa tiñeche en moi alta estima. Que conste, bueno. Houve momentos de tensión e de rubor entre nós, pero teño que dicir que teño que axionllarme, e que teño problemas de lumbago, axionllarme físicamente para mostrar adoración a tua creatividade. En fin, nun comentario rápido, sei que se pode dunha forma racionalizar as emocións sobre esa base de rock and roll clásico, homenaxe a AC/DC, esa punk inglesa que xurdiu de ti. Sí. Son Concha de la Fuente. Así, absolutamente aberta, provocadora, provocativa, maravillosa. Concha, espectacular. Ah, espectacular con A. Espectacular con A. Señora, velaí está a revolución da vida, a revolución da alegría. Non hai cousa máis bonita que armar un conxunto musical. Quito meu chapeu en honra Chus Silpa, que creo que é a parte de guitarra compositor, a Diego Pazos, que creo que é baixista, ainda que nesta versión ainda non tocou, e sobre todo ao talento e a voz infinita en creatividade de Concha de la Fuente. Gracias, gracias. Estamos conmocionados, pero en fin, cómpre seguir. A maravilla, a creatividade estaba aquí, ao meu lado, e non a valoraba, Concha de la Fuente. Wow. E a banda en reforma. En este caso, a maravilla de Treixadura. Un novo disco, unha semaninha inteira que axiña aparecerá para compartir e que nos compartimos xa e adiantamos e entregamos a audiencia carnocha de Aberto por Reforma. Música realmente original, porque para inventar cousas novas hai que ter boas orixes. Treixadura, por certo, un elemento claro de inspiración da tua obra, Concha de la Fuente. Sí, sí, sí.
que eu bebo de, do tradicional, eh? Sí, porque hai un verso que diz son clienta das discotascas, claro, do licor café, das estalotadas. Que isto das estalotadas? As estalotadas, pues a murga, os estalotes da rúa de San Pedro, bueno, do barrio de San Pedro, sobre todo, pois que circulan por esas bares típicos da, desa rúa e que cantan este tipo de cancións e que dan moita alegría aos veciños e as veciñas dese barrio. A muñeira do Santo Amaro, adianto o novo disco desa tetraloxía de Treixadura Gaiteiros, Unha noite no muiño foi o primeiro, Unha noite non é nada, Unha semaniña enteira será o terceiro, onde ademais do Pedro dos Gaiteiros están as voces profundísimas, intensas, maravillosas dese Orfeón Treixadura. Por dicir viva San Roque, venderon o meu irmán. Agora que o ceibaron, agora que o ceibaron, tuen a San Roque local. Eu que ten liberar o talento, agora xa, aquí xa da maravilla, agora xa non ten a cogo. A ver que matura agora, Imparable, afortunadamente. Por certo, Concha de la Fuente, unha consulta. Déjame. A vida continúa. Que vai acontecer hoxe nas Quimbambas? Moitas cousas, A partir das 5:05. E nos temos que principiar a despedida este luns que resultou realmente extraordinario. Vamos a marchar, preciso catar outra vez, saborear outra vez esta maravilla. O debut mundial aquí neste programa da banda en reformas. Tuberancia miñota para moita xente. De 4 a 5 non estou na casa. Mergullome sempre na forza da palabra. Son clienta da discotasca. Sigo en café y acepta lotadas. Son clienta. Creo que me la referencia. Tes unha querencia absoluta por Lou Reed e por a Velvet Underground, claramente. Oh, gracias, Xurxo. Grazas non, xustiza. Tranquila, señora, mañán teremos máis estalos ou máis comunicacións desta banda en reformas. Agora principiamos a despedida. 3, 2, 1, taloja, amigos. ¡Partiu! Esas horas achirrí o corpo.